Desde Vilar de Santos, en Ourense, da man de Eva e Nelson iniciouse hai xa 9 anos o proxecto empresarial Carabuñas, onde se transforma o froito e a flor do sabugueiro, coa finalidade de acercalo ao consumidor en elaboracións artesanais e ecolóxicas, para o seu consumo no ámbito da alimentación, poñendo no mercado diferentes produtos de calidade, desde unha perspectiva innovadora que promove a sostenibilidade do rural e coa lingua galega nas etiquetas, como garantía de orixe e identidade. A verdade é que nos levábamos un par de anos xa maquinando en construir un proxecto que tivera que ver con pôr en valor algún produto galego, algún produto do rural galego e todo ese saber facer que hai, non, na sociedade galega tradicional. Por casualidades da vida, eu viñen a traballar para Ourense, para esta comarca, e aí descubrimos este espacio, que é un espacio municipal que estaba sin aproveitar. Deu-nos a oportunidade de poder empezar con Carabuñas sin ter que facer un gran investimento inicial e poder experimentar empezar de cero e poder experimentar con moitas receitas, non? Entón, bueno, esa foi a oportunidade que tivemos cando empezamos. Cando empezamos, como estábamos nese momento de probas, collíamos o sabugueiro silvestre. Foi as primeiras probas fixámoslo co silvestre, aquí nesta zona concreta aquí de Vilar de Santos, a Limia, hai un sabugueiro moi, moi bo, de moita calidade, e foi co que empezamos a traballar. Pero sí que démonos conta rápido que en breve tiñamos que non podíamos abastecernos do silvestre, entón empezamos coas plantacións. Fixamos unhas primeiras probas aquí xusto neste espacio, que foi para saber a forma de cultivo e tal, espiar un pouco como facían os alemáns, como cultivaban, empezamos aquí. E despois, fai pois, uns 4 anos, fixamos o primer cultivo aquí en Vilar de Santos, que son 7.000 metros, e xa son 500 sabugueiros. E agora tamén xa ampliamos un poquinho máis, temos tamén unha parcela de cultivo en Portugal. Entón, abastecémonos de todo o material propio e certificado en ecolóxico. Pois o ano pasado recollemos uns 6.000 kilos. 6.000 kilos de froito. De froito, sí. Penso que únicos en España. Sí, creo, non coñecemos a ninguna empresa que traballe en exclusiva con sabugueiro. Sabemos de algunha marca que ten algúns produtos feitos con entre a súa gama, algo con sabugueiro e tal, pero que se dedique só ao aproveitamento integral do sabugueiro, creemos que somos os únicos en España. Non. A xente que en Galicia que nos coñecemos, como mellor aí, que consume sabugueiro é porque ou estiveron emigrados en Europa ou son fillos de emigrantes en Centro Europa, ou que sei, en Suiza, Alemania, Inglaterra, incluso xente que estivo alí e alí coñeceu que se podía consumir e podía comprar e aprendeu algunha receita, pero como consumo tradicional en Galicia do sabugueiro para alimentación, nos non coñecemos. No, había nos escoitáramos, non chegamos a coñecelo, unha xente no Courel que facía mermeladas, así tradicional, faláronos tamén de unha xente de un convento que facía os vinagres de sabugueiro. É a única cousa que temos relacionada ca alimentación. Despois, relacionada ca medicina popular e así máis natural, miles de... en casi todos os sitios. En casi todos os sitios de Galicia se teñen algún remedio con un sabugueiro.
Sí, sí, son de únicas. De feito, sí. Podemos decir que é o que máis traballo nos deu. Sí, claro. Bueno, aparte aparte de todo, despois a comercialización, que tamén é unha parte complexa, pero por en marcha a Carabuñas como proxecto de sabugueiro, testar as receitas e conseguir que a mermelada sempre saia máis ou menos similar, con unha textura e un sabor e un aroma similar, é complexo, porque o sabugueiro é difícil de traballar. É difícil de cociñar, de manexar, non? E aí hai un traballo que creo que, bueno... É moi sensible, é unha fruta moi sensible. Sensible a temperatura, aos tempos, sí, de cocción, as combinacións, entón, aí tuvemos un traballo bastante interesante e desesperante. E despois tiñamos outro problema, que era que non teis moitos referentes onde acudir, para poder ver que fan e probar e tal. Entón, os nosos referentes estaban todos fora de España, iso, Alemania, os alemáns, Austria, Inglaterra, que fai cousas con flor. Entón, todo era ver un pouco que facían eles e nos darlle o toque noso personal, por exemplo, con licor, pues, facendo unha aguardente galega ou facendo as mermeladas con froita de aquí, bueno, as nosas adaptacións, pero iso tamén foi un problema. Non, a recolleita como se fora unha vendima, moi, moi parecido. Ti vas vendimar un cacho de uvas ou podes coller un cacho de sabugueiro. O único despois é que si que ti recolles o cachiño e despois tens que como debullalo, vale? Entón, ao principio tamén era manual, pero dixemos isto é imposible, entón ao final hai que ir vendo como se mellora o proceso, non? E o sabugueiro ten unha cuestión tamén importante, sobre todo o froito, é que temos unhas boliñas moi pequeniñas, en cada boliña hai tres carabuñas pequeniñas, entón hai que sacalas para que o que che quede, o que te utilices para elaborar, se son unha pulpa fina, delicada e tal. E aí tamén hai outro punto de inflexión no proceso, non? O filtrado é moi... Que o máis complexo do sabugueiro é, bueno, a parte de cultivar, que o cultivo non é moi complexo, é o tratamento para poder conseguir unha materia boa de calidad e que sexa agradable ao paladar. Tuvemos que empezar de cero, facendo probas, probamos nesta finca, pero é unha finca que encharca moito, polo tanto o sabugueiro necesita auga, pero non tanta auga, bueno, esas probas de cultivo que tamén tuvemos que facer nós, probas, claro, de poda, cousas así que non hai referente bibliográfico en España para... Claro. Entón foi todo... Si queres cultivar outro tipo de árbore froiteira, pois tens libros, manuais, estudios de investigación, moitas cousas. Do sabugueiro en Galicia non hai nada e no resto de España moi pouquiño, non? O sabugueiro é un arbusto. O seu crecemento natural é en mato, en arbusto, non? E nos o que facemos é preparalo para que sexa unha árbore, para que a producción de flor e de froito sexa a maior posible, que ademais sexa cunhas condicións de calidade tal similares, bueno, como un cultivo calquera de outra froiteira, non? Nos co sabugueiro empezamos, a primeira receta que fixemos foi a mermelada. Era tamén a máis fácil, a que nos podíamos optar a facer. Entón empezamos facendo as probas con a mermelada. Fixemos o sabugueiro solo, despois fixemos a mezcla con laranxa amarga, que ten un toquiño especial. Entón foi así como empezamos tamén na comercialización. Despois, casi ao mesmo tempo, fomos desarrollando o licor, que está feito con a maceración do sabugueiro en aguardente. E despois, iso foi o que estivemos comercializando durante un tempo, e pois foi cando empezamos a innovar un poquinho máis cos produtos. Foi cando sacamos a cervexa, unha de flor e outra de froito, e despois fixemos tamén os bombóns. Entón, a nosa idea, cando decidimos cambiarnos ao sabugueiro, e que Carabuña solo fora de sabugueiro, intentar desarrollar unha gama amplia de produtos de alimentación con sabugueiro. E agora estamos facendo as probas de dous novos produtos que contamos sacar... Maio, junio, a ver se tiramos sacado para finais de maio, vale? Un tamén é coa flor e outro co froito.
A idea é sacar un zumo de vaga de sabugueiro, un zume e un cordial de flor, que basicamente a flor do sabugueiro ten un aroma espectacular, entón é reter ese aroma e poder consumilo como refresco. Vale, entón estamos traballando no desenvolvemento do... Bueno, está bastante avanzado, xa temos tamén o packaging desarrollado e tal, simplemente aí, bueno... Bueno, esperar tamén a que veña a flor, porque sí. Estamos aquí esperando a ver se este ano ven cedo ou ven tarde. Que... Eses son dous conceptos tamén máis europeos, que aquí tamén non se levan moito, tamén é, bueno, é un concepto que é o cordial, o que se conoce en Inglaterra como cordial de flor de sabugueiro, que alá é moi, ten moita fama. Basicamente iso, é o aroma do sabugueiro concentrado. Eles utilizan azúcar para concentrar o para dar o dulzor. Nós vamos intentar facelo sin azúcar, con un sirope de ágave. Entón, esa bebida, tú bótala pois un pouquiño nun vaso e despois añádelle auga ou agua con gas e faste ti o teu refresco saludable. Vai na línea destas aguas aromatizadas que hai hoxendía e é unha forma de facer un refresco saludable na túa casa, vale pos nenos e todo. E despois o que está feito co froito de sabugueiro, o zumo, tamén é un concepto que, por exemplo, en Alemania faise moito, que é un concentrado de valla que se utiliza para mezclalo con agua e facer o teu refresco ou pola mañán tomar un chupitiño para axudar as defensas. Entón, vamos nesa línea a ver que tal vai. De mermeladas estaremos unhas 40.000 mermeladas por aí, ou, bueno, cada ano vamos subindo un pouquiño. Temos, creo que 80% é Galicia, que é onde estamos máis asentados, onde se nos conoce máis, e España. Vale. É unha parte importante tamén na venta online, sí. que se vende unha parte importante do produto, sí. Para... Ahora mismo o 30% do que vendemos é pola nosa web, directamente. Fai uns... Bueno, a raíz tamén un pouco da pandemia, démoslle un xiro que a venta online, empezamos a vender os nosos produtos, pero tamén mezclamos outros produtores que fan cousas interesantes en Galicia, nos o que propomos é facer packs de regalo, caixiñas de regalo para que a xente poida leválas para a súa casa ou enviarlle a un conocido, e iso a verdade que nos está indo moi ben, nas Navidades foi xenial, enviáronse moitísimos paquetes, entón tamén é unha forma de venta importante para nós. Nós vemos futuro, xa, aunque solo sea por non sí, baixar a moral. Hai proxectos con moitas posibilidades, sí, outros con menos, pero dai tamén non hai moitos factores que influyen nun que un proxecto funcione, quen está detrás, as características ou as persoas que están. Sí, o potencial vexo a centos, vamos. A ver, o sabugueiro é un exemplo perfecto do potencial que pode ter o rural galego. Era un arbusto e unha froita que estaba acompañando a todo o mundo, estaba nas nosas vidas, estaba por aí. Simplemente, alguén lle deu un... Cambiar a mirada. Claro, cambiar o xeito de mirar os recursos. E nós creemos que hai máis sabugueiros por aí, hai máis cousas que poden ser como sabugueiros, sabes? Que bueno, están diante nós. Claro, pasoulle as setas, os cogumelos, pasoulle as algas, por exemplo, non? Que tamén hai un mercado moi potente de algas. Cantos anos hai que se consumen en Galicia, non? Sí. Moitos mercados non sei que teñen por que ser mercados de consumo interno, que poden ser producidos para mercados externos e tal, pero hai moitas posibilidades. Sí, já hai moita xente que está facendo cousas interesantes. Agora, outra cousa é que eses proxectos, por lo que sea, consigan sobrevivir, porque o mercado, a ver, nós, por exemplo, o sabugueiro é moi estupendo e tal, pero nós vendemos nun mercado que non consumía sabugueiro. Non? Que non sabe nada do sabugueiro. Nós agora estamos abrindo mercado para Europa porque
aí xa conocen os abogueiros, eles falarlle de elderberries, xenial, xa asocian como o salú, co sabó e tal, pero aquí, nós, claro, estamos nun mercado que non coñecían os abogueiros, que o proban e que lle gusta, pero... Coa ventaxa de que en Galicia, a pesar de que non se comía, o sabugueiro é un produto, unha materia prima coñecida. Sí. O que non nace unha aldea, crece unha aldea. En certa forma, entón, ben valorada. Claro, ti con calquera persoa que falabas, ao principio, cando estíamos moito as feiras, falabas coa xente, eles falaban do sabugueiro, rapidamente desperta algo... emoción, sí, o algo íntimo. De na casa da miña avoa, na casa dos meus pais, onde moi crecía, facían pues, isto, facían aquilo. Entón iso foi fácil chegar ao mercado galego porque está aí, non? Ou se non é sabugueiro, vieiteiro, ou viuteiro, ou vento, ou sabugo, é dicir, hai máis de 30 nomes en Galicia para chamarlle a un único arbusto. Iso demostra que está estendido de forma natural por toda Galicia, que todo o mundo o coñece, que hai un uso habitual, utilizábase nas hortas, en casi todas as eidos había un sabugueiro porque se utilizaba moito para a medicina e, polo tanto, sempre onde había unha casa ou unha vivenda había un sabugueiro. Entón, iso quedou na memoria, no sentimento colectivo, e iso en Galicia pues, facilitou-nos moito que Carabuñas chegara hasta 2021 xa. Claro que se pode. Pódese vivir, iso non quita que detrás hai un traballo moi importante, que incluso mellor teria que haber máis apoio inicial para posta en marcha. Toda esa investigación que nos fixemos, pues, por exemplo, agora estamos en dous proxectos de investigación, un da Consellería de Medio Rural e outro da Xencia Galega de Innovación, que estamos encantados, pero que nos gustaría o mellor que eses proxectos tamén foran os inicios, porque... Ya. Porque para chegar hasta aquí tuvemos nos que ensayo error, nos solos, con nosos recursos e tal. Cando xa consigues que o proxecto estea un pouco asentado e cando se tes acceso a eses fondos, que a nos nos veñen de maravilla porque nos axudan a investigar máis, a facer ensayos, a facer analíticas, a intentar sacar novos produtos, a ver outras opcións como, por exemplo, a mellor os usos máis farmacéuticos ou medicinais do sabugueiro, pensando na larga en abrir novos produtos e novos usos comerciais, non? Pero ao principio é un poquinho máis complexo, claro, porque nadie te vai a apoyar se non saben se iso é... entón, aí hai unha pequena eiva. Pero vivir Galicia é unha comunidade rural que vive do rural. Pregunta ya a Nelson. Carabuñas puxo el, entón en realidad surxiu cando tiñamos varias cousas, debía ser unha obsesión que tiñamos xa por ter que separalas e tal, pero despois, bueno, desde un principio gustounos sobre todo por iso, era unha palabra galega, estaba xa un pouco en desuso e tal, simbolizaba ben as tres carabuñas que leva dentro o sabugueiro, gustounos. É porque é unha semente, non? Sí, que a semente é algo que... tan froito. Porque Nelson e eu somos galegos falantes, criados nun ambiente rural onde as nosas familias falan galego e é o noso idioma. Entendemos que todos os idiomas serven para comunicar, e o noso tamén, non? Temos que dicir que neste caso non tivemos ningún debate interno, sabes, dicir que faremos, fixémoslo aí fora, non temos ningún problema, sabes, non, porque ademais eu creo que vai un pouco en contra da filosofía de se tú estás aproveitando un recurso de aquí, algo propio, tú queres en realidad tamén transmitir iso, que algo de aquí é propio e tal, que o fagas con todo menos ca lingua, perdería parte de un pouco... Se a Carabuñas non sería o mesmo se detrás non houbera tamén un idioma, é unha maneira de comunicarse, falar galego é outra unha maneira de entender, de estar no mundo, non? Para nós non tiña moito sentido etiquetar noutro idioma e logo porlle un seño que poña producido en Galicia.
Si además Galicia ten un idioma propio, se o pomos xa no seu idioma, xa se sabe de onde ven, non? É garantía de orixe, no noso caso pues, intentamos que a producción sea ecolóxica, sabes, nesa parte de sostenibilidade, de intentar facelo o mellor posible, nesa sostenibilidade, nese respeto ao medio, tamén vai o respeto á cultura e á identidade, claro. Temos que decir que nos nunca tivemos negativa, non temos coñecemento. Claro. Positiva, non sei se alguén a sentiu, pero comunicarlo non lo dixeron. Nadie nos lo dixo, nin nunha feira, nin cando de contacto directo, nunca recibimos un correo. Non, é positiva moitas veces, claro. Sí, sí. É decir, como nunca estamos aquí con vos por etiquetar en galego, moita xente. Sabemos que tamén queda carabuñas porque intenta manter ese respeto por todo. Eu creo que sobre todo a alimentación, todo o que surxe, o que se relaciona con Galicia, é como un etiquete, é como un plus, como se levara un sello, relacionase como algo de calidad, visto desde mercados da fora, sabes, como Madrid, Barcelona e tal, algo que vende Galicia, ten, pues, xa de primeiras, como alimentación, ten algo positivo. Entón, se tú tamén no teu envase, tamén xa transmites directamente, non fai falta poñer aí a bandeira, tú xa transmites directamente que é un produto que vende Galicia, de orixe galego. Con total normalidade, sin ter que estar sempre cuestionando si sí ou si no. Este producto faz aquí baixo uns estándares de calidade, de respeto polo medio, de aproveitar o coñecemento local, de aproveitar un recurso endóxeno. Vai no paquete, non? Para nós vai no paquete. Eu creo que funciona. Para nós vai no paquete que funciona ben. Que funciona como iso, como transmisor de calidade. Perfectamente. De feito, por exemplo, un dos puntos de España que máis consume sabugueiro na tenda online é Madrid. Hoxe hai un pedido para Madrid, hai outro para Málaga. Eu que animo é a que proben. A que proben, sabes? É que decidan, porque sí que é verdade que o sabugueiro, ou esa barreira que temos de que a xente coñece o sabugueiro, pero nunca probou, sí que sabemos que moitas cabezas isto ten que ser amargo, isto debe ser unha cousa así como moi forte, ou tal e cual. Entón, é o primer paso que animo é a que proben, con unha mermelada, un licor, unha cervexa, e van ver que non é nada disso, é unha cousa moi suaviña, moi aromática, é un sabor moi rico.